Bos días, María. Moi boas. Eh, tes nas mans un libro de festa. Vamos de festa eh, por toda Galicia, e de festa maxiada. Imos, imos de festa, de fotografía de todas esas festas, e, un libro de Xuxo Lobato que se titula Galicia, unha festa. É seguro que as fotografías tamén son unha festa, porque Ben, magnífico. en galego, en castelán e en inglés, ainda que hai pouco texto, o texto que hai está nas tres linguas. Hai unha cousa que... Que me gusta moito que pon el mesmo no no limiar que di onde hai unha gaita hai unha festa. Fala de Galicia. Tonto, onde hai unha gaita hai unha festa. Hai unha festa. <laughs> Xa se entón, famelou, festas, claro, sí, claro, sí. o que el fixo foi recoller neste libro pois eh todas, claro, é eh, o que di el, hai tantas festas que é difícil facer Muy a selección, difícil, ¿no? Sí. Entonces, eh digamos que o que fixo, o criterio que seguiu, pois foi retratar as festas declaradas de interés turístico internacional nacional e as de interés turístico galego. E, e un seguro capítulo, que hai unha morea delas. Claro, xa hai moitas, pero aparte fixo un capítulo específico para os entroidos. Home, sí. porque aí xa aí xa hai moito que retratar. E a verdade é, é que vistoso, é, sí, é interesante sí, sí, sí. porque eh empreza, pois pues, mira, te digo, un, unha primeira introducción sobre esas festas, eh pois pues, por exemplo, a festa da Ribada en Bayona, Eu creo que de todo tipo. Mira, o Ar de Lucus, a Coca de Redondela, o cosmos Christi, Christi. os maios de É que todos teñen colo, moita color... Eh... Mira, que che parece as festas do apóstolo? Podemos bueno, ensinar, bueno, porque bueno, a verdade bueno. é que esta foto... Aí raxoi... Esta foto é moi bonita, eh? En coloridos. A verdade é que sí. sí, sí. E logo, pois, despois de percorrer toda a Galicia en festas, pois mira, sabes como a festa pero da é que castaña, pero es que hasta, hasta as festas de, hasta as festas gastronómicas teñen moita cor, moito sí, que, sí, sí. bueno, e tamén é ollo de de xur solvato, o de bueno, a, claro, a cámara, todo... aí hai que o mérito que está... non xo quitamos, é eh, o contrario, gracias a el vémolo todo. Pois esta última Muito parte é sobre os entóridos, agora que acaban de pasar, pero hai de todo, mira, de cobres, no, de ríos, de Ios, os, os, oh, os volantes sí. de chantada, e... os felos de maceda, o entroido de, de bande, todos, a verdade é que, mira, os galos da mezquita. Digamos pues, da que vida, Xuxo Lobato retrata sempre a, a nosa xentes, a xente de Galicia, e... Eu diría que este, en concreto, a min, Mira que sempre me gustan as obras del Pero, este, este especialmente porque ten moita me... moito color, moito, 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 e ademais eh Fala que de festa, se de festas. pero moi variadas, temos variadas. tanta variedade. Uf, uf, creo que ainda para outro tomo. Pois <laughs> xa pues saben se si queren ver esa Galicia en festa de unha punta do norte ao sur de oeste a deste de ao oeste polo ollo de Xurxo Lobato e a súa cámara. Non o perro.